Moi boas a todas e a todos, benvidos e benvidas unha semana máis a Debate no Irado. Fixemos un paronciño por entroido, pero volvemos agora con máis forza que nunca e, ademais, con moito arte. Queredes saber por que digo isto? Pois ben, ides coñecer os convidados que hoxe teño ao meu carón. Comezamos por Tucho. Boas, eu son Tucho Camaño, son artista plástico e, nada, fago arte e pinto cuadros. Imos agora que a tua compañeira Eva. Eu son Eva Cameán e son a responsable de Clarion Libraría. E agora por aquí, Isa. Bueno, eu son Isa Bermúdez, tamén son artista plástica e muralista. E Marco. Yo soy Marco Ghioldi, de artista la verdad no tengo mucho, pero bueno, soy italiano aquí en Carballo y tengo una tienda y un bar Errazo, Surfermercado y Terra Bar. Pois agora xa feitas as presentacións, imos coñecer a vila de hoxe, imos a coñecer Carballo. A parada de hoxe supón a capital de Bergantiños, un lugar con máis de 31.000 habitantes situado ao norte da Costa da Morte, un lugar moi vinculado á auga, e non solamente me refiro ás súas fermosas praias. O municipio de hoxe tamén presume de sabor. O seu pan é un dos máis afamados da comunidade, aínda que tamén poden rumbar doutros produtos, como pode ser o peixe ou o pan de ovo. Fermosas praias e fermoso Carballo enteiro, pois en cada recanto atopamos cor, e é que a arte pública é un dos piares fundamentais deste municipio. Esta vila foi berce de persoeiros ben importantes, como por exemplo Alfredo Brañas, que é o pai do rexionalismo galego. Esta vila tamén é berce dos convidados de hoxe. Queredes coñecelos? E agora, xa que coñecemos este municipio, vimos algúns recunchos del, vou vos preguntar a vos, con que atractivos pensades que conta a vosa vila? Tucho? Pois eu creo que ten moitísimos, empezando polo depósito de auga, o río, a praia, hai un entorno moi bo, e logo así o tema dos murales, que xa levan como 10 ou 12 anos creo facendo murais en Carballo, pois é un atractivo que ten, e logo todo o seu fío, Primavera Danza, hai moita iniciativa en Carballo, diría. Algúnha máis ocórrese vos? Sí, eu creo que teñen tamén agora a gastronomía do Anllóns, pode ser, ou algo así, que firmaron como un convenio entre distintos concellos, Carballo, Coristanco, igual tiron un triple Ponteceso, para destacar a gastronomía de aquí e as súas festas. Caramba, o sea, contades con bastantes cousas, Eva, algo máis que aportar? Non, un pouco que decía Tucho, para min como un valor fundamental son os espacios naturales que temos aquí na zona. Imos preguntar a Marco que foi, que te atraeu a ti de Carballo? Pues justamente los espacios naturales alrededor de Carballo, las playas, la verdad que el entorno rural y natural es único, creo, aquí en Galicia realmente. Porque, bueno, ti levas aquí xa 4 aniños, ves dende Italia. Viviendo, sí, la primera vez vine hace 10 años, pero que me quedé a vivir ya son 4, sí. E como Marco, pois tamén recibides cada ano milleiros de visitantes. Que credes que lle aporta o turismo a unha vila como esta? Isa? Wow. Pois un montón de diversidade ao final, non? Está ben porque igual que tú vas viaxar a un sitio para impregnarte de outras culturas, ao final hai veces que tamén aportas algo, igual que outra xente que ven nos pode aportar a nós, como pode ser o caso dele, pois que acabou abrindo un bar espectacular porque se come xenial. Facendo tamén publicidade, de paso. Muchas gracias, se agradece. Que credes que lle poden aportar eses visitantes a vosa vila? Sí, eu creo que un pouco o que di Isa, iso, ao final, movemento, non? Movemento dá gusto ver nos meses de verán, que eu antes de traballar na librería non era consciente realmente
do turismo que temos en Carballo, pero hai moitísimo turista, sobre todo no verán, xente de fora, xente que está ao mellor vivindo fora de Galicia, pero que de aquí aproveita os meses de verán para vir, e entón ves como moito ambiente, moita xente pola rúa e nos comercios e eso. Porque estás falando do verán, é algo estacional ou é unha fonte estable de ingresos o turismo? Eu cando máis o noto é no verán, é cando máis turismo hai, pero por exemplo sí que hai moito turismo de xente que ven ao balneario e tal, xente máis maior que ven todo o ano. E Tucho, ti pensas que o feito de que recibades tanto turista igual fai que descoiden aos propios veciños de Carballo ou non influe? Pois a verdade que non sei moi ben, pero eu creo que non. Eu creo que é compatible unha cousa coa outra. Ti non percibiches ningún tipo de descoido? Polo menos por agora, non penso que non. E máis alá desas fermosas paisaxes, pois tendes iniciativas ben interesantes, como a que estabas comentando ti, pero hai outras, non? Como Carballo Interplay, pode ser? En que consisten estes eventos? Pois, bueno, eu concretamente o Interplay non sei decirvos exactamente como funciona porque nunca me coincidiu de ir, pero sí que, bueno, é unha vila na que hai un montón de actividades propostas polo Concello, non? Como neste caso o Interplay ou tal, iniciativas que veñen desde o Concello, pero tamén hai moitísima actividade cultural que ven por parte de asociacións culturales, asociacións ambientales, asociacións de veciños. Vamos, aquí tendes de todo, é que eu estou quedando flipando. E como creedes que todas estas iniciativas culturais, a cultura en sí, influen na vosa identidade, na identidade dos veciños e veciñas daqui? A ver, Tucho, ti como artista. Eu creo que a xente de Carballo é moi de Carballo, é dicir, como que leva moi arraigado, e por iso eu creo como que axuda a que vayan saindo cousas. Desde, por exemplo, a Festa do Bosque, é dicir, como que temos como vontade de facer cousas. É dicir, nós temos unha asociación que montamos ora Cascabullo tamén para difundir a arte, é dicir, dignificar o noso traballo, e logo creo que hai moitas como actividades ou propostas que se fan desde o Concello, e logo tamén moitas desde xente particulares ou empresas, e creo como que hai moito movimento, creo que iso está moi ben. Estades de acordo? Esa identidade marcada polo ámbito cultural? Sí, eu creo que sí. Ademais, eu, polo que vexo a xente que non é de Carballo, digo, aquí en Carballo sempre tedes cousas, non? Hai un pouco como esa visión de que en Carballo sempre hai actividades. Para ser unha vila pequena, pois eu creo que sí, que hai como moito movimento. E por aquí, como credes que é a vosa identidade? A min isto é un tema que me interesa moito xa a nivel personal e pareceme moi complicado de responder porque, por exemplo, na nosa vila, que era algo que quería comentar antes, hai un problema moi grande que se perderon moitos símbolos identitarios porque non temos un casco vello, todos os edificios históricos que había prácticamente desapareceron. O que dixo antes Tucho do depósito é porque de verdad, o sea, para nós un depósito de auga é un símbolo de identidade como concello, porque debe de ser das poucas cousas xunto ao casino que agora está en loita por manterse en pé que nos quedan aquí. Entón, pois eso, as actividades culturais están dotando aos carballeses de novos símbolos dos que sentirse identificados. Entón, para nós, o pan, por exemplo, é algo do que nos sentimos moi orgullosos e cando nos digan o pan de Carral é mellor, enfadámonos, por exemplo. Normal, hai que defender o propio. Creo que, pois non sei, somos xente forte pois eso, botados pa diante, con moitas ganas de facer cousas e facernos notar, sí. Marco, ti que iso, viñeches aquí por primeira vez hai 10 anos. Como defines a identidade dos veciños desta vila? Pues mira, yo he abrazado mucho la vida rural aquí en Galicia. De hecho, vivo un poco a las afueras de Carballo, en un entorno con campesinos alrededor. Tengo mi campito, mis animales. Entonces, esto me está aportando la comunidad aquí de Galicia como mucha tradición que no se debería perder realmente. Entonces, bueno, para mí la parte más cultural de Galicia también esto, un poco las raíces campesinas del pueblo. Esa tradición. Esta tradición, sí. Antes falábasme dunha asociación, quero vos preguntar por ela. Credes que realmente é importante que existan asociacións que loiten pola cultura nun municipio? Sí, eu creo que sí, porque, bueno, pois eso, recuperar símbolos identitarios e crear cultura axúdanos a tecer lazos veciñais, que a día de hoxe, pois, creo que somos persoas máis individuais, que vivimos nun bloque de edificios e non coñecemos os veciños, e iso facilita que se perdan as tradicións. Entón, que asociacións como, por exemplo, o Alprende, que é unha asociación de baile tradicional, que recupera entroidos, que tamén tocan a pandeireta,
ensinan, ou asociacións culturais pois de arte, ou aínda que sexa veciñais e deportivas, son moi importantes pois para manter a vila viva, que tanto o Concello tamén necesita que sexa recíproco para seguir facendo actividades, entón como que se retroalimenta todo. Bueno, moi ben explicado, creo que non o puido explicar mellor. É moi interesante eso, sí. Dis que contribúe a facer eses lazos veciñais, pero tamén entre xeracións. Credes que as novas xeracións participan realmente no sector cultural? Bueno, aí. Ese bueno, a que veu? Eu creo que non, a xente nova pois tampouco participa moito, creo que é como xa como para máis nenos ou logo xa como máis xente adulta, pero hai unha edad que non, que hai como un vacío ou algo de beber. Que lle diríades para que comece a participar, para que se involucre? Eu creo que son cousas de idade, que é complicado facer. Eu creo que é cousas de idade. Eva, ti que estás afeita a comunicar a través de redes sociais, que lle dirías ás novas xeracións que nos ven para que participen na cultura, sexa onde sexa, pero que fagan cultura? Bueno, eu creo que as novas xeracións e as non tan novas, porque creo que sí que unha cousa é participar de algo e outra cousa é ter responsabilidade pois, en asociacións, non? Ao final, participar, pois ao mellor sí que hai nenos participando en escolas de baile, en escolas ambientais, en cousas así, non? Pero como participantes. O tema está en dar ese paso adiante a tomar responsabilidade de participar activamente, de organizar cousas, etc. Entón, aí non é só cousa dos nenos. Os adultos tampouco participan tanto activamente en certas cousas. Entón, bueno, eu creo que debemos como dar todos un paso adiante e responsabilizarnos un pouquiño de, pois eso, botar unha man na asociación de veciños, na asociación que tes del lado da casa, porque é a forma de loitar un pouco polo noso... Facer un chamamento á sociedade en xeral. Sí, non vamos a deixalo solo pos nenos. É unha pena. Ao final, bueno, eu, como dicía Tucho, creo que é cousa de edad, mítico que cando eres adolescente, pois, non tes ganas de facer cousas, pero dache un pouco de vergoña igual, tal. Sí que é certo que a partir dos 22, diría eu, 23, como que hai máis xente que se anima pois eso, a apuntarse a baile, a canto e así, entón que pensen que cando sexan un pouco máis maiores vanse a repetir de ter perdido eses anos en non ter participado. Porque, Marco, ti estabas comentando que tamén estabas un pouco asombrado coa cantidade de, bueno, o valor cultural que hai aquí. Sí, realmente Carballo en sí es un sitio que, bueno, aquí tenemos una representación de artistas y yo también intento como cada año acercarme un poco a este mundo. De hecho, ahí en el bar hemos organizado también eventos culturales y seguiremos haciéndolo y ellos han venido. Tengo un poco de arte de todos ellos y también de artistas fotógrafos, por ejemplo, del paisaje de Galicia y todo aporta, yo creo. Contribúes tamén activamente coa arte? Lo intento realmente y mezclando un poco también mi experiencia de un poco del mundo, entre comillas. Tuve la suerte de viajar, entonces, bueno, el bar representa un poco un local tradicional con raíces aquí en Galicia, pero también con una visión abierta, básicamente, que es un poco lo que he encontrado yo aquí en Galicia. E foi fácil emprender nun sitio como Carballo? No tengo una respuesta fácil realmente. Yo me lancé sin pensarlo mucho porque quería participar. Antes se hablaba del turismo, yo obviamente apoyo el turismo, tiene que ser un turismo también responsable. Y bueno, para gente como yo que viene desde fuera y se queda a vivir aquí todo el año, yo ya no me considero un turista. No soy uno entre 1 millón, ya la gente empieza a conocerme todo el año, entonces me parecía como algo bueno para mí, para la comunidad, como crecer juntos y juntar a gente también para emprender en Errazo, que es una playa muy bonita y bueno, ahí estamos para el 3er año. Animar a que visiten o teu bar, verdade? ¿Perdón? Animar a xente que nos vea que visite o teu sí, bar. por favor, visitar Terra Bar Errazo y también venir a vernos en el supermercado de Errazo, que están ahí justo a la entrada del pueblo. Moi ben, e agora os artistas. É doado emprender no ámbito, bueno, no voso ámbito, ou no que vos dedicades? Fala ti. Quero saber a experiencia de ambos. A ver, eu sempre
Hai dúas frases que digo sempre cando me preguntan a que me dedico. Unha é que son artista porque non teño outra opción, porque invertín tanto tempo na miña vida en aprender e formarme nesto e en facer, o sea, as 24 horas do día, que xa non sei facer outra cousa. E a outra é que se eu non fora de Carballo eu non sería artista, porque é certo que teño a sorte de ser nun concello que invirte en arte. Bueno, pois eso que dicía, de todas as actividades culturais que ten, influe moito en que che facilite, pois polo menos, ainda que sexa, acercarte a ese mundo e poder pensar que pode chegar a ser unha saída laboral. Que, por exemplo, se vivira, non vou dicir nome de ningún concello, pero podes... Noutro. Noutro concello non sería tan fácil, porque non terías xa pé a pensar que podes vivir deso. Tes ese empurronciño, non? Claro, ser é difícil en todos os concellos, porque hai... É certo que o público igual aquí non está tan educado na arte como noutros sitios, non? Pero, claro, é que se nós non nos quedamos a crear oportunidades, nadie as vai crear por nós. Entón é un pouco eso, que é difícil, pero creo que, bueno, igual a primeira non sal, pero en algún momento poderalo conseguir. Hai que arriscar. Sí, pouco a pouco. Pero eu creo que fácil non é, pero difícil, bueno, un pouco, ou tampouco, non sei. Dicir, ao final é o que escollemos, é o que hai e tiramos con eso. Pero ti, malia as dificultades, seguiches intentando loitar polos teus soños. Si, eu estou aí peleando coa pintura, como a Isa, e nada, dicir, un pouquiño de todo, entre encargos, logo tamén facer as cousas que a min máis me gustan, máis me chaman, e agora empecé tamén co tema dos talleres, e un pouquiño ir buscando, peleando e na máis. Porque a ti que che aporta a arte? Pois para min a arte é algo como moi humano, é dicir, é unha ferramenta que te axuda, é dicir, eu sempre pintei, e creo que tapa todas as persoas, que é unha necesidade básica e é necesaria, tanto a pintura como pode ser a música ou a literatura ou calquera outra arte, é dicir, algo que ten que estar presente na tua vida. Agora que faz referencia á literatura, Eva, contanos, ti tamén és emprendedora aquí en Carballo. Sí, bueno, a min veu así un pouco de rebote, a verdad, pero porque eu traballaba xa na librería antes e pois xurdiume a opción de coller o traspaso, entonces si levo 4 anos pois sendo aí a que dirige, pero, bueno, veu así un pouco dado, non é que me botara eu... Bueno, hai que ser valente tamén para eso. É fácil, sendo unha persoa tan nova, pois, estar ao fronte dun negocio? A ver, sempre dá medo. A min había unha parte que non me daba medo, que era de estar no negocio, porque os meus xefes xa non eran daqui, entonces xa era eu a que estaba ali, a que me encargaba de certas cousas, pedidos, estar todos os días ali no que físicamente no negocio, pero despois, claro, unha vez que depende todo de ti e os temas administrativos e burocráticos e todas esas cousas, pero bueno, tuve moita axuda da familia, de amigos e tal, que sempre como que me axudaron un montón en todo, entón sinteste respaldada e pa diante. Ademais, ti empregas unha ferramenta que a verdade deute a coñecer dun xeito bastante importante, que é, bueno, as redes sociais. Contanos, que faz ti en redes sociais? O parvo. En resumo. Pero sí que é unha forma de darte a difundir, de... Sí, fai un ano máis ou menos, pois douseme por... A ver, sempre utilizamos as redes sociais, pero pois para subir fotos dos produtos que tes, etc. E é un escaparate, é o mellor escaparate da tienda, mellor incluso que o escaparate físico da tienda, todo o que subes normalmente ás redes, pois a xente pregunta, etc. Entón fai un ano, pois decidimos empezar a facer vídeos, pois digamos, mostrando a cara, non? Ensinando cousas, pero falando directamente á cámara. E funcionan bastante ben. Unha ferramenta é boa útil. ferramenta, sí. Porque sempre hai este debate, se as redes sociais son ou prexudiciais, se aportan beneficios, vos que credes, Tucho? É dicir, é necesario, é dicir, agora mesmo é necesario, pero eu aí sí que teño un debate entre... Claro, eu son un artista, é dicir, son un pintor, pero logo tamén, se te metes moito nas redes sociales, xa deixas de ser outra cousa, convertes máis nun creador de contido influencer, que é algo que eu non quero ser, pero sí como que ten que ver como un equilibrio, parece, é unha... Non sei, é o que hai ahora mesmo. Porque ti tamén as empregas para visibilizar o teu traballo. Tamén teño Instagram, agora empecé en YouTube tamén a facer vídeos, e tamén TikTok tamén tiña antes, pero é como que eu realmente quero estar no meu taller pintando, ou ir ao monte a pintar, ou á praia, pero teño que estar obligado a estar nas redes sociais. E por aquí... Bueno, siendo una tecnología, como cada tecnología depende del uso que se hace, entonces no es ni mala ni buena. En mi caso, yo personalmente estoy un poco fuera de la red social.
Por elección mía, no tuve ningún problema real con la red social, pero decidí como vivir la experiencia de la vida real. Pero a nivel comercial sí que efectivamente la presencia en la red social es importante, entonces tengo una amiga muy graciosa también en el modo de representar mi visión en el bar y en la tienda, y entonces me ayuda mucho ella, es una amiga de todos de aquí, Laura. Y eso, entonces no me nutro mucho yo de red social y intento aportar una parte marginal realmente de lo que es el mundo de la red social. Pois eu é que xa non teño moito máis que aportar sobre esta pregunta. Pois, claro, que ao final veste obligado a estar aí, porque senón é que non te coñecen. É unha ferramenta útil para darse a coñecer, pois igual a nivel negocio ou vos que sodes artistas para visibilizar a vosa arte, pero cambia moito a forma na que nos relacionamos entre as persoas? Home, eu creo que sí, non? Porque antes, bueno, de cando meus pais eran novos, que é mítico que che din pois eu antes ás 4 da tarde iba a pitarlle na porta a Juan e dicíamos que baixara, e se baixaba ben, e se non, pois non baixaba, pero ahora é como poñerse de acordo, un grupo de xente por WhatsApp, ao final... Sí que cambia. Sí. E a saúde mental, pensades que lle afectan estas novas tecnoloxías? Ti asintes, Eu penso que sí. Pero de que xeito? De moitos xeitos, eu creo, pero ao final... Mira, eu digo por min, por exemplo, ao final estás pendiente, queiras ou non, botas moitísimas horas pendiente do móvil. Eu por unha cuestión de traballo, pero estás pendiente de comentarios, responder comentarios. A min chega, hai veces que me xera hasta ansiedade de repente abrir Instagram e que haxa 45 mensajes sin ler. E sentirme ca obligación de ter que atender a todo eso, porque senón sinteste mal, como que non estás atendendo a xente que tes detrás. E aparte, despois supoño que en temas xa de uso personal, con todo este rollos que vemos ahora de filtros e de historias destas, eu outro día en algún sitio nunha charla escoitei de que había un estudio que decía que ahora había rapaces e rapazas que como que non se recoñecían diante do espello, non? Que están tan acostumbrados a verse con filtros nos móviles, que me pareceu bestial, que hai veces que non son capaces de recoñecer a súa propia imaxe sin o filtro. Que non se recoñecen ou mesmo que non se aceptan por comparacións. Tucho, ti que opinas? Respecto a que, perdón? Respecto a como afectan as redes sociais á saúde mental. É dicir, eu creo que sí que afectan, é dicir, ao final foi unha ferramenta que chegou para chegar. Chegou para chegar, chegou sí, para chegar. Eso sí que afectan, é dicir, eu diría que sí que afectan por tanto, inda que queramos dar un bo uso, ao final son moi adictivas, xa están feitas para xerar adicción, ao final todas as redes sociais tens que estar pendiente, e sí que é unha ferramenta, pero ten os seus perigos. Hai na que usar tamén igual con, non sei, con coidado, porque é unha ferramenta útil no voso caso, pero é certo que no uso persoal hai que ter un pouco máis cuidado coa privacidade e temas destes. Vos pensades tamén que afecta notablemente a saúde mental? Sí. Sí. Bueno, pois por eso que decían, tamén non xa só a nivel físico, sino de comparar tua vida ca vida de outras persoas, porque ao final só mostras o lado bo, e o lado malo nadie cho conta, entón, non sei, hai que ter así. Marco, ti igual por eso tes un certo rexeitamento ao uso de tecnologías. Sí, la verdad que, bueno, como dije antes, el uso y el abuso, y entonces abusar de estas tecnologías no creo que lleve algo bueno. Entonces yo preferí como ya quedarme un poco fuera de este mundo, porque nada, veía estos problemas que hemos compartido ahora y sobre todo pasar el tiempo pendiente que te genera esta ansiedad, que te contesten o no te contesten, es como ambas cosas te generan ansiedad, entonces prefiero casi que ya tengo suficiente entre el trabajo y la huerta de los animales para preocuparme. Que ya xa hai suficiente na vida real para cando máis preocuparse da vida virtual. Exacto. Así vivimos la vida real y con nuestras emociones que ya son fuertes y muchas, entonces las descubrimos mejor. E falando de redes sociais, vos empregades as redes sociais, empregades o galego nas vosas redes?
Eu sí, solo. Sí, solo galego. Eu monolingüe en galego en todos os lados, por agora. E credes que segue habendo estereotipos sobre a nosa lingua? Ti fixaches aí unha cara. A ver, contanos. Sí, sobre todo, polo menos en redes, non sei vos Cheganche como... comentarios negativos, igual por falar en galego. Sí. Sí, sí. É unha cousa que eu despois no día a día, non sei vos, pero eu non noto no meu día a día, non me sinto rexeitada, digamos, usando a lingua, pois aquí estamos nunha zona tamén que se fala moito galego, pero nunca ninguén á cara se lle ocurriu decirme nada de en que falas ou tal, pero en redes, sí, todos os días. Ou preguntarche a pregunta de por que falas en galego sendo galega. Non che ocorreu? Non, sí, eso en todos os vídeos. Por que non falas en castelán, que así entendemos todos? Por exemplo, ou en castelán, por favor, ese tipo de comentarios a mí cheganme seguido, pero seguido en casi todos os vídeos. Que lle dirías a esa xente? Xa yo digo eu, no gracias en galego. Así de claro, non tens nin por que dar explicacións, ao final. Ao principio dabas, ahora xa... Xa non fan falta. Tucho, ti algunha vez tiveches algún problema ou recibiches comentarios por falar sempre en galego? Eu diría que non. É dicir, non fago memoria, non me acordo. A mellor sí, pero non me acordo. E por aquí, pensades que segue habendo estereotipos ou vos fostes víctimas deles? Sí, home, estereotipos hai, non sei, como pais que lle falan en castelán a seus fillos, eles galegofalantes, xente que no profesional fala castelán, pero no personal fala galego. Creo que sí que hai, pois, hai un muro que hai que bater. As cifras xa están dicindo que o uso do galego está disminuindo unha barbaridade, é unha mágoa, porque tamén é parte da nosa identidade, da nosa cultura. E no personal sí que me pasou algunha vez. En Ferrol, unha vez, unha señora tuvenlle que repetir 3 veces a mesma frase, cada vez máis alto, porque me decía, non te entendí, non te entendí. E ao final dixen ya en castelán e dixo, vale. E unha vez na farmacia que dixen algo rollo, dasme un ibuprofeno, por favor. E me dixo, non te entendí, podes repetir? Dasme? Claro, eu dixen, agora. Sí, que non é tan complicado. Claro. Marco, a ti resultouche complicado a comprensión do galego cando chegaches? Porque agora mesmo... Realmente no, porque se parece un poco también en alguna forma de hablar al italiano y la verdad que a mí me gusta mucho, una melodía, es muy melódico y vivo en un entorno rural, repito, y entonces ahí todos me hablan en gallego, en el bar también, en la tienda también. Y me gusta mucho y estoy intentando a veces soltar alguna frase así en gallego, pero no sé, me resulta un poco raro, pero si veo una caña me resulta menos raro, me suelto más. Bueno, Isa agora estaba facendo un pouco referencia ao ámbito laboral, que hai xente que cambia cara ao castelán. Pensades que é unha traba no ámbito laboral poñerse a buscar traballo igual falando galego? Ou non? En mi bar sí. ¿Sí? En mi bar sí que... No, como que prefiero gente que sepa hablar el gallego en mi bar, obviamente. O sea, é unha vantaxe. Claro, sí. Has dicho desventajas, sí. Perdón. No, pero arregláchelo. Es una ventaja. Pero vos, algunha vez vos atopastes con eso? Que igual vas a unha entrevista de traballo e cambiar a falar o castelán ou non o vistes? Non, eu non. Aquí en Carballo creo que non pasa, mellor noutros lados na Coruña pode ser, igual en cidades grandes. Sí que pode pasar. E agora fixe memoria e sí que me acordei de alguna cosa que me pasou de, por exemplo, en redes sociais, eu fago todo en galego, moitas veces dime fai en español, ou tamén, isto xa non ten que ver con redes sociais, pero eu fui a estudiar afora, a Salamanca, e cando cheguei a xente non me entendía falando, eu falaba en español, ti és portugués, non? É dicir, eu falaba... Eso sí que adoitan decir moito. Pero, quitando eso, non recordo nada máis así co idioma. E que lle diríades aos máis pequenos que nos están escoitando, porque falabas de cifras, que, bueno, que a verdade son un pouco asustan, sobre todo nos máis pequenos. Que lle diríades para que resgarden a nosa lingua, para que a sigan empregando? Habría que dicirlle aos pais, primeiro, non se cadra. Sí, a educación parte da casa, claro. Pois que lle falen que lle falen, nada máis, tampouco é tan complicado. Así de claro. Eva, ti que lles dirías? Sí, bueno, que, pois eso, que hai que falalo e que a xente, agora eu vexo moita xente, pois, neofalante, non? Xente que a raíz de salir tamén estas enquisas, que están dicindo, ostras, eu non estou facendo nada non estou aportando nada para que isto non desapareza e que se están botando adiante, non? Entón, pois, eso, animarse, ainda que o fagas mal, pois, botarse adiante, e eu creo que sería unha pena, o sea, se desaparece unha lingua
desaparece a nosa identidade, a nosa forma de nombrar o mundo e o noso entorno. Entonces, bueno, creo que é importante mantela. A nosa riqueza, ao final. E por aquí? Pois, o sea, xa do que dixo Eva, pouco máis hai que dicir, que cuidamos as praias, que están moi ben, que as limpamos, que cuidamos o entorno no que vivimos e, pois eso, que tamén hai que cuidar a cultura. Marco, que lle dirías aos galegos para que falen galego e resgarden a nosa fermosa lingua? Pues eso, que es un idioma hermoso, la verdad, la literatura, yo, bueno, he leído algún poema, algún librecito así también en gallego, y eso, que es una pena perder estas tradiciones, esta identidad también, y yo cuando llegué aquí pensaba que, bueno, el gallego será como un dialecto, como en Italia hay muchos también, pero no, es un idioma realmente, se estudia en los colegios, hay literatura, bueno, que también de los dialectos hay literatura, pero realmente es un idioma, entonces sería una pena que nos uniformamos todos al mismo idioma y mismo... todo, basicamente, mesma cultura. Pois así imos despedir o programa, que moitos galegos aprendan deste italiano. Así que moitas grazas, de verdade, paseino xenial, e a vos ata a semana, un biquiño.